Olá, o meu nome é Paula Alberte e sou investigadora no Instituto de Bioengenharia e Biociencias do Instituto Superior Técnico. Quando pensamos en actividade eléctrica no contexto do organismo, é moito común pensar en neurónios, en células cardíacas ou en células musculares. No entanto, a actividade eléctrica ou bioelectricidade está presente en todas as células do noso organismo e ten un papel fundamental na manutención das funcións vitais celulares. No cancro acontece unha cousa moito interesante, e é que esta actividade eléctrica presenta un padrón moito específico que leva a un comportamento celular un bocado anómalo. Por exemplo, aumenta a proliferación das células cardíacas ou fomenta tamén a metástase ou a invasión de outros tecidos. Por iso é fundamental investigar como esta electricidade anómala do cancro pode ser usada para desenvolver novas terapías e métodos de diagnóstico no futuro. No meu traballo, procuro desenvolver sistemas nanobioelectrónicos que poden ser activados desde o exterior do corpo usando ultrasons. A nanobioelectrónica é unha área moito emergente que combina nanotecnología, biología e electrónica para desenvolver sistemas electrónicos moito pequenos con capacidade de interactuar con as funcións celulares nunha escala nanométrica. Con estes sistemas, o noso objetivo é tentar reprogramar as células de cancro para tentar eliminar estas características bioeléctricas que facen con que proliferen e metastaticen e, en definitiva, teñen un comportamento moito agresivo e o que nós temos visto e verificado no laboratorio até agora é que en estudos con células de cancro de mama conseguimos trabar a proliferación e inducir a morte das células de cancro. No entanto, as células saudáveis permanecen viáveis e non teñen nenhum efeito sobre elas. Estamos agora no proceso de desenvolver estudos en vivo con ratiños e os estudos preliminares indican que os nosos sistemas nanobioelectrónicos conseguen reducir o tamaño dos tumores de forma significativa. En base a estes resultados tan promisores, naxe o proxecto WIRECAN, que ten como grande ambición expandir o uso dos nosos sistemas nanobioelectrónicos a outros tipos de cancro de difícil tratamento, como pode ser o glioblastoma. O glioblastoma é un cancro do cérebro moito letal e moito agresivo e queremos estudar tamén avaliar se os sistemas conseguen ter un efeito sobre este tipo de cancro. Alén diso, tamén queremos explorar o uso destes sistemas en doenzas neurodegenerativas como o Parkinson e isto sempre en colaboración con parceiros nacionais e internacionais. O impacto do proxecto WIRECAN poderá facer sentir a varios niveis. Primeiro, desde o punto de vista científico, poderá inspirar novas terapias para o cancro baseados na intervención das propiedades bioeléctricas destas células. Por outro lado, posiciona o Instituto Superior Técnico de Portugal como pioneiros nunha área altamente emergente e multidisciplinar como é a nanobioelectrónica aplicada á saúde. O desenvolvemento de tecnologías de ponta aumenta a capacidade do país para liderar proxectos altamente disruptivos e innovadores e, ao mesmo tempo, atrair parcerías internacionais de excelencia. Finalmente, debido ao componente altamente formativa e colaborativa do proxecto WIRECAN, poderemos tamén formar a unha nova xeración de cientistas moito multidisciplinares que consigan ter as ferramentas e as capacidades de enfrentarse aos desafíos da medicina do futuro.